traballar a velocidade de reacción dunha forma moi sinxela. Primeiro, imos facer uns círculos de distinta cor e tamaño. En cada un deles imos escribir un número, unha letra ou facer un debuxo. Logo, pegámolos nunha parede, porta ou armario, e xa estamos listos para empezar. Podedes facer distintos niveis de dificultade. Nivel 1. Poñendo os círculos uns preto doutros. Nivel 2. Separalos segundo o espazo dispoñible. Nivel 3. Separámolos segundo o espazo dispoñible e pegámolos desordenadamente. Pídelle a un familiar teu que te axude. A voz de xa que poña en marcha o cronómetro e que vaya dicindo 5 números, cores ou debuxos en voz alta. Unha vez que toques correctamente o quinto número, cor ou debuxo, debe parar o cronómetro. 7 1 4 6 Logo, cambiades os papéis. Ti colles o cronómetro e dis os números, cores ou debuxos e o teu familiar ten que tocalos correctamente no menor tempo posible. A ver quen o fai en menos tempo de todos e todas as participantes.